Na exposición que está aquí ao carón, gárdase un secreto que descubriu hai máis de 20 anos o xornalista Francisco Pablos. Nun artigo publicado no Faro de Vigo, aseguraba que Valentín Paz Andrade fabricou para él en exclusiva un día de 40 horas. Soamente así pode explicarse que este galego ilustre que hoxe homenaxeamos cubrira todas as facetas que podían enaltecer a súa terra. Viviu moitas vidas máis que calquera. Seguindo a parábola dos talentos, recibiu unha chea de facultades que fixeron del unha persoa extraordinaria, pero que devolveu multiplicados esos dons en forma de proxectos, en forma de ideas, en forma de pensamentos e, sobre todo, en forma de realizacións. Ninguén o expresa mellor que o noso presidente Méndez Ferrín cando di que ali onde se busque Galicia no século XX, ali aparece, tarde ou cedo, Valentín Paz Andrade. Hai un fío conductor que fai de Paz Andrade un galeguista singular. Parte do laio para pasar a reflexión e rematar na acción. Supera ese tipo de pensamento meramente contemplativo. Rexeita quedar na beira reflexiva dos acontecementos e atravesa as augas moitas veces turbulentas que o separan da praxis. En poucas ocasións se mestura de maneira tan xenial o cultivo do espírito e a posta en marcha de iniciativas materiais de todo tipo. É a mesma mente a que concibe o pranto matricial que chora Castelao e a que inspira a creación dunha das multinacionais galegas Pescanova. O poeta que conmove os sentimentos máis fondos do lector transfórmase en activista que difunde o galeguismo, en político que galegueliza a transición. Amigos, querida dona Pilar, non ten acougo. Pero se meritorio era é o relatorio dos éxitos que levan o selo de Paz Andrade, non son menos dignos de louvanza os fracasos. Don Valentín non lle ten medo ao fracaso. Non todas as inquedanzas empresariais chegaron a bo porto. Non sempre as súas experiencias políticas foron gratas. Se hai fracasos na súa biografía é porque actuou, porque fixo, porque tivo soños que se negou a esquecer. Como sentenciaba Concepción Arenal, o home que se levanta é aínda máis grande que o que nunca caeu. Valentín Paz Andrade nunca deixou que o fracaso se transformase en derrota. E por iso, de cada experiencia fallida, naceu sempre unha aventura nova que co tempo transforma a economía, a empresa, a política ou mesmo a maneira de pensar da xente que estaba ao seu redor. El é o gran innovador da Galicia moderna. O home de pensamento e acción que concilia o amor, o propio, coa apertura ao exterior. Porque estamos diante dun pioneiro do galeguismo internacional. El quixo abrir de par en par as portas e as fiestras do noso país, pasando dun patriotismo baseado na denuncia a outro que se fundamenta nas representante por excelencia. Hai un anhelo permanente por atopar novas rutas que amplíen a galeguidade. Con ese poemario chamado Canto do Pobo Disperso, felizmente recuperado polo Consello da Cultura Galega, quixo mostrar a súa dor por unha Galicia da diáspora. Coas súas iniciativas incansables, procura agrupar a este pobo en torno a aventuras estimulantes que o incorporen ás grandes correntes de pensamento e o desenvolvemento. Paz Andrade é un poeta en acción, ou un home de acción que tiña na poesía a súa fonte de enerxía. A súa teima foi reagrupar a dispersión. Os sinais de identidade son vigorosos, se unen, se tecen unha rede invisible que involucre emocionalmente
a todos os membros dunha comunidade. Valentín é un innovador que sabe agrupar persoas en torno a ideas, que terían esmorecido esas ideas se non contaran con apoio social. Agrupas grazas a un espírito tolerante que non lle perdoaron fanáticos de diversos colores. Facendo a un home como Valentín víctima de ataques e represalias, os seus inimigos demostraron que a mera resistencia non é o camiño. Ao cabo, ningunha lembranza queda deles, mentres que a pegada de Paz Andrade está espallada por toda Galicia. Mesmo a propia denominación do Goberno de Galicia, Xunta, débese a unha feliz iniciativa súa, que recollía a tradición da Revolución Galega de 1846. No Masín de Paz Andrade, o galeguismo ten que ser expansivo e buscar novos horizontes. A autonomía é unha porta que se abre para participar máis intensamente en tarefas colectivas. A empresa non está reñida cos valores tradicionais de Galicia, senón que é un factor imprescindible no desenvolvemento de Galicia. Celebramos hoxe unha lingua que une e unha cultura que nos proporciona unha proxección exterior que non teñen todos os territorios. Esa lingua e esa cultura fannos estar no mundo con noso propio cerne e danos a posibilidade de sermos un país máis próspero. Así, Galicia faise máis grande e os galegos formamos parte dunha comunidade que deixou a súa pegada no pasado e deixará a súa pegada no futuro. Deixemos que fale don Valentín Paz Andrade. A cultura é un legado recibido polas xeracións, un legado do espírito materializado en obras, sistemas de acción ou de expresión, costumes, capacidades. Non podemos deixar que se dilapide ou empobreza nas nosas mans. O noso compromiso é que tal cousa non ocorra xamais. É un compromiso que ratificamos na cidade onde Paz Andrade sentía latexar o corazón inmenso da nosa terra. Vigo, dinos Valentín, reveloume o camiño polo que eu debía marchar, ata queimar as enerxías pola prosperidade de Galicia. Vigo foi a súa gran paixón, pero unha paixón sen muros, que obrigaba a ampliar os horizontes. Vigo foi o seu punto de apoio para transformar Galicia enteira e proxectala ao mundo. Vigo segue a cumprir ese papel que Paz Andrade lle asignaba no concerto dos territorios galegos, como a proa dun gran país capaz de realizar grandes ingraduras cando mantén a unidade que el anhelaba. Desde Vigo concibiu como Galicia era a súa gran tarea. Vela aí unha lección que está plenamente vixente. Valentín Paz Andrade é ese home cargado de bolsas e maletas, que aparece nunha foto saindo dun avión, levando ideas dun lado para outro, sempre con Galicia como norte. Valentín Paz Andrade é ese patriarca que noutra instantánea diríxese aos miles de vigueses que reclamaban autonomía nun mes de Nadal dun ano, o ano 77. Nada lle era alleo, nada quedaba lonxe da súa curiosidade e do seu interese. Tiña unha tarefa que cumprir, cumpriuna arreo, e por iso o consideramos un dos pais da galeguidade moderna. No máis alá do galeguismo fraternal xa está en compaña de Francisco Fernández del Riego, de Isaac Díaz Pardo e de Xaime Illa Couto, que nos deixaron hai ben pouco. Todos eles forman a base humana sobre a que se construe o que somos. Galicia tivo a sorte de contar con homes como eles, e agora pode seguir camiñando da man do seu exemplo.